En Galicia, os condutores perden, atención ao dato, cada ano 300.000 puntos por infraccións graves. Moitos condutores anótanse os cursos de sensibilización para recuperalos. Os profesionais das autoescolas que colaboran neste labor din que o máis difícil é lograr que os condutores cambien rutinas que xa teñen moi incorporadas. Bueno, pois quédanos por ver os delitos de tráfico, vale? Os condutores que perderon puntos por algunha infracción ao volante poden recuperar 4 nun curso de 10 horas. Os contidos inciden sobre todo na sensibilización e no sentido da responsabilidade, evidenciando as incongruencias cando nos poñemos ao volante. O 80% dos condutores recoñecen facer uso do móvil conducindo. Porque a maioría dos condutores saben o que está ben e o que está mal. Pero isto tamén como fumar e outras cousas, é dicir, sabemos que é malo. Agora, facemos o posible para cambiálo? Non. Por iso, os cursos de recuperación fan fincapé sobre todo no que evidencian de maneira recorrente as propias estatísticas das sancións. Pero hai o top 5 das infraccións, que son o exceso de velocidade, o tema do alcohol, drogas, teléfono e cinto. E esas 5 levan 20 anos sendo as 5 primeiras. Das 5, a que gaña por moito é o exceso de velocidade, que é a causa do 80% das multas de tráfico en Galicia. A evidencia constata que non hai unha consciencia clara do problema. Tamén se fai moita incidencia no que é o tema da percepción do risco, porque aí é onde fallamos. Nós vemos as cousas dunha forma que non é a realidade, sobre todo por as rutinas e as costumes que vamos adquirindo ao largo do ano, que despois quitalas, pois é un problema. Para axudar a tomar consciencia e reverter esas rutinas, un dos contidos obrigatorios dos cursos de recuperación é asistir a sesións con vítimas de accidentes de tráfico.